con nos a Leti Varela, unha cara moi coñecida na provincia de Lugo. Benvida, toma asento. Hola, que tal? Moitísimas gracias. Que tal, Leti, gracias. como estás? Pois moi contenta, a verdade, de estar hoxe aquí con vos, porque xa tiña ganas de coñecervos. Xa vos poñía cara, obviamente, por redes sociais, pero aquí, obviamente, pois moito mellor charlamos un anaquiño e, bueno, pois conocémonos todos. Bueno, pois comezamos. Contanos, quen é Leti Varela? Pois contovos un pouquiño. Pois mira, Leti Varela, eu son de Sarria, basicamente, e empecé a estudiar en Lugo, Relacións Laborales e Recursos Humanos durante 4 aniños e pois ao final quedeime en Lugo. Xa empecé a traballar e xa me quedei aquí. E sí que é verdade que aí pois un pouco a xente preguntábame: pero entonces, ti eres de Lugo? De onde eres? Houve un pouco de tema con iso. Sí. Porque claro, casi sempre antes estaba en Sarria e despois pois, xa levo aquí 8 anos. Creo que igual un poquinho máis, pero sobre 8 anos levo aquí. E, bueno, Leti Varela é o que vos digo. Empecé estudando Relacións Laborales e Recursos Humanos e a mesma vez pois, tamén iba pois, creando contido. Nos 2 primeiros anos de carreira incluso estuve en unha orquesta, porque eu canto desde moi pequeniña, desde os 5 ou 6 anos. Eso chimos preguntar agora. Sí. Pois canto e, bueno, a través de estar en concursos de televisión e así, pois ao final tamén tirei polo camiño de redes sociais e seguín, a par que, bueno, estudiaba e facía moitas outras cousas e bueno, Leti Varela pois, é unha chica que agora está en Lugo, que se dedica a pois, enseñar os seus vídeos de ocio, de turismo, de moda, de lifestyle e un pouco, bueno, pois, a contar un poquinho a miña vida e o que me gustaría ver a min tamén, que a xente diga, pois, jolín, que interesante isto que nos está contando Leti, pois vamos aquí, ou mira que guai esta recomendación. Entón, bueno, pois esa é Leti Varela, non? Un perfil ao que tú podes acudir e encontrar así cousiñas pois de Galicia ou de quizás, bueno, pois outros sitios en eso, moda, lifestyle, turismo, ocio e así. Eres de Sarria, xa de pequeniña tiñas madeira de artista, non? Pois mira, eu de pequeniña, como vos contaba, empecé a cantar aos 5 anos ou así, e é que non paraba, o sea, eu na casa non paraba de cantar e miña mãe xa dixo: apúntote a clases de, bueno, de canto, de solfeo, de música en general, e empecé en Sarria e despois pois, xa empecé a vir a Lugo todas as semanas e a verdade é que pois, tuve moita sorte porque a miña familia, a miña mãe e tal, pois sempre me intentaron levar pois, un pouquiño máis alá. Pois se había algún casting, pois íbamos. En esa parte tuve moita sorte porque xa vos digo, en programas de televisión pois xa empecé quizás con 12 aniños, creo, e xa vos digo, o sea, non paraba, sempre fun cantando, seguín, hasta que ao final cheguei a Recantos, a Luar, e claro, pois eso ao final deume moita visibilidade. Aparte eu sempre digo que claro, era unha ventana de marketing porque había fases e tú en cada fase que cantabas tiñas que facer o teu marketing, publicidade, para que te votaran. Tú cantabas e tiñas, pois, tiñante que votar por chamada, por WhatsApp, por Instagram, bueno, por moitos sitios. Entonces, daquela, facíase máis, pois, quizás indo a túa cidade e empapelando un pouco todo de carteles. Pero sí que se facía moito por Facebook, por Instagram, e eu empecé aí. Entonces vin que me gustaba moito e que tamén, bueno, cando cantábamos viñan facer vídeos da tele para que saliran pois, teus pais, teus amigos e tal. E eu, o sea, tema cámaras e así sempre me encantou. E seguín por eso e, bueno, pues sempre seguín eso, cantando, estuve en orquestas 2 anos e fun compaxinando todo un pouco. Que recordos gardas desa etapa na televisión? Pois unha etapa moi bonita porque conocín a muchísima xente de ese ámbito, do ámbito de cantar e tamén pois, de tema de publicidade, cámaras, producción, maquillaxe. E a raíz de aí, eles sempre me decían: pois se che gusta, pois tú sigue grabando vídeos, sigue o facendo. E pois certo foi que seguín e eu sempre decía, pois algún día serei algunha presentadora destas que están por aquí, porque, jolín, eu sempre tive ao meu lado pois a Tania Beiras, a Fátima Pego, xente que estaba ali e eu decíalles, algún día poderá ser que eu este, e ao final pois, seguín por ese camiño e estou en redes sociais e máis ou menos pois por ese camiño pois sí que seguín. E como foi cando a xente che empezou a recoñecer pola rúa? Pois a día de hoxe, pois aínda a veces me quedo sorprendida.
Normal. Porque, pois, por exemplo, pois, botando gasolina na gasolinera, pois me dicen, oh, tú eres esa dos vídeos. E claro, eu que me pillen desprevenida total porque non me espero eso. Ou, pois, indo de compras, pois, mismamente, pois, as dependientes das tiendas. Sabes, que che dicen, oye, mira, perdona, tú eres a dos vídeos. E claro, eu non mo espero, porque ao final sí que moitas veces pois, che poden decir algo, recoñecerte, pero tampouco é que creo que a xente pode sabelo, pero non cho dice, sabes? É como, sí que o notas, porque é como, vale, estánme mirando, están falando, hai algo, pero pouco mo dicen, e no momento en que mo dicen é como que non mo esperaba, e póñome roja, o sea, cóstame aínda un pouco, porque é como, Dios, que vergüenza, pero claro, debería xa estar un pouco acostumbrada porque ao final estou en constante movimento e estánme vendo constantemente e bueno, pois é algo normal e algo moi bonito tamén. E cando estabas no programa da televisión o mismo, non? Sí, total, porque aí sí que é verdade que claro, eu iba todos os viernes, que tiña 16 aniños daquel, o sea, miña mãe levábame todos os viernes e claro, a repercusión da audiencia pois era moi grande, porque ao final tiñas moitos compañeiros que tamén salías con eles nas súas redes sociais e cando facían eles tamén a publicidade e moi ben, porque ao final aí sí que a xente se volcaba contigo e che daban muchísimo apoio e, home, pois eu agradecidísima, obviamente. E a túa etapa nas orquestas, como foi esa experiencia? Pois mira, eu empecé con 17, 18 aniños, cumplíos ese ano, e a mí xa me chamaron o ano anterior porque eu estaba en recantos, entonces ese foi un abanico para que me chamaran. Pero eu dixenlles, eu estaba en segundo de BAC e dixenlles, prefiero entrar en unha carreira e despois xa empezo nas orquestas. E foi o que fixen. Fixen selectividade, entrei na carreira e ao mesmo tempo que empezaba na carreira, empezaba na orquesta. Claro, era duro porque tiñame que gestionar para todo. Para ir a clase, para ensayos, para a temporada que era moi dura e claro, pois 18 anos. Éramos sobre 12 ou así e eu era a única chica, pero a verdade é que era como a miña familia, porque estaba máis casi que con eles que coa miña familia. Claro. Pero super ben, o sea, a min gústame moito o tema das orquestas, sempre me gustou moito e tenche que gustar moito para poder estar aí, ter esa positividade e esa enerxía, pero sí que é verdade que ao final é un mundo complicado porque vas ao revés pois, da túa xente, non? Das túas amigas, da túa familia, e foi aí onde parei, entonces empecé a traballar no que eu había estudiado. E bueno, tes 50.000 seguidores, máis de 50.000 seguidores en Instagram. Como foi, bueno, dixéchesme que empezaras ao inicio da carreira, como foi todo ese proceso ata agora? Pois foi un proceso que empezou por hobby totalmente, o sea, por hobby totalmente, porque a min sempre me gustaba ser constante, o sea, se facía calquera cousa, pois subía. E mira que sempre me decían, pero xa vas subir eso, ou vas sacar fotos desto, ou vas a facer este vídeo. E aínda que non era nada, non sei por qué, pero eu era perseverante e era constante, e sí que moitas veces decías, jolín, non quero tampouco molestar a xente ou tal, pero mira, ao final, despois de ser, entre comillas, pesada e seguir pois, que as túas ideas, pois eu creo que sempre se chega a algo. E foi pouco a pouco, a verdade. Moito de boca a boca, de que vayan confiando pouco a pouco en ti, de que se abran un pouco tamén as mentes, porque depende en que sitios, pois, non se valora tanto, pero ahora mismo sí, porque se ven os resultados e bueno, e creo que a raíz de aí pois, cheguei aos seguidores nos que estou, que últimamente estou pois, super contenta porque cada vez pois, vete máis xente e chegas a máis lonxe, entonces, oye, ojalá seguir así de ben. Tiveches que aguantar algunha crítica en relación cando subías eses vídeos ao inicio? Críticas, a ver, sempre vías algún comentario, pero é que realmente moitos eran de contas falsas que entrabas nelas, non tiñan a nadie e pois, son persoas que se escudan en esas contas falsas pois, para decirche calquera cousa para que tú ese día non estés ben e xusto acórdome nun que igual vou tirar pedras contra o meu tellado, pero era un comentario fai anos que era un solo comentario que non sei que me decían da nariz e ese comentario eu repetinho de feito a miña parexa e dixenlle, boa, mira que comentario e díxome, en serio?
te vas a fijar neste comentario de unha persona e a raíz de aí sí que obviamente fun aprendendo muchísimo e fun aprendendo a que ao final son moitos máis os bons positivos, sí. claro, que os malos, que obviamente os hai e estás como un pouco acostumbrado, pero bueno, depende do día, eu sempre o digo, podes ter un día moi malo e que xusto unha tontería che afecte. Exactamente, sí. Porque depende como o que dis ti teñas o día, pero logo esas contas están, non saben nin quen é, nin... Sí, correcto, que a ver, Normalmente xente con certos complexos. Exactamente. supoño que sí, a ver, sempre pode haber xente que, oye, se tes unha crítica constructiva, genial, jolín, igual hai certas cousas que me veñen genial que máis comentes, porque podemos aprender todos, o sea, ao final hai cousas que subimos que non temos nin a realidade exacta, nin a información igual a veces correctísima, e dicir, estamos en unha comunidade para axudarnos uns aos outros, sabes? É o que quero. Sí, pero meterse co físico é totalmente Claro, irrelevante. totalmente. Exactamente. Entonces, bueno, vas aprendendo pouquiño a pouco e sí que é verdad que te vas acostumbrando un pouco a todo, porque, a ver, hai de todo. Bueno, no teu perfil podemos atopar viaxes, moda, lifestyle, ocio. Que é o que máis che gusta e que referentes tes dentro do mundo de Instagram e TikTok? Pois mira, a min encántame ir de viaxes e facer escapadas, sempre que teño un oquiño, organizar, porque son moito de organizar, claro, ao final eu, con toda a miña vida, isto que vos estou contando, sempre fui unha persona de ser moi organizada, porque senón nin sacaba a carreira, claro, nin me aprendía as cancións da orquesta, nin nada. Entonces, son unha persona moi organizada que me encanta, organizar viaxes, organizar escapadas, e guíome moito tamén por outros perfiles e digo, jolín, pois mira, vamos facer esta escapada, vamos ir a este sitio que mira que chulo. E no meu perfil o que intento é eso, que a xente diga, oh, jolín, pois vamos ir ao perfil de Leti, porque ten seguramente vídeos destas cousas que podemos inspirarnos nela para poder ir e así xa vemos varios. Tamén de moda, pois a min a moda sempre me encantou, a verdad, e desde pequena pois a moda, roupa, complementos, tema tamén de bodas e así, pois suelo publicar porque é o que me gusta, pois as compras que fago, pois oye, mira, publico pois o que comprei, rebaixas e así, e iso tamén o teño bastante no meu perfil e o meu día a día tamén un pouco. É dicir, non tan explícito como tal, pero bueno, que a xente sepa un pouco pois que é unha vida normal, natural e como a que pode ter todo o mundo, pero con 1000 cousas, basicamente. E que contido crees que lle gusta máis aos teus seguidores? Pois depende, porque a veces eu intento mirar todo con lupa así e tal, e eu sempre lle digo a xente, hai cousas que subes así editadísimas ou perfectas ou que te traballas moito e que esas igual non chegan a onde querías que chegaras, pero outras que gravas aquí, así, 3 segundos e as subes, pois se pode facer viral. Entonces, aínda estou un pouco vendo que é o que exactamente lles suele gustar, pero creo que o cambio de, bueno, pois ir cambiando un pouquiño de sector é o que suelo facer eu. Claro. É dicir, ir intercalando, pois subo algo de moda, unha escapada, pois un consello que me foi ben a min de tal cousa, é o que suelo ir facendo eu e creo que máis ou menos pois vai funcionando, pero eu creo que ao final non hai unha clave como tal. Claro. Hai algunha anécdota graciosa que che pasase mentras gravabas contido para Instagram? Vamos a pensar. A ver, eu cando vou gravar contido, a verdad, sempre vou moi enfocada no que teño que gravar, é dicir, é como un traballo que teño que sacar sí ou sí, e a mí nunca me dá vergüenza nada, o sea, que pase a xente, que baixe a xente, porque ao final, oye, pois xa te ven coa túa cámara, co teu trípode, Sí que é verdad que as persoas que suelen vir conmigo, depende que persoas, pois lles dá máis vergüenza e aí, claro, co tema da xente e así, eu dígolles, pero por Dios, grava xa, que lle faltalle, a igual, por decir, no, que pasa esta muller e tal, é que eu xa lles digo, grava, non acabamos hoxe. E así, cousas así graciosas que nos pasaron, seguro que nos pasaron, pero é que ahora mesmo non me dou cuenta. Haberá miles de anécdotas. Pero seguro que sí, o sea, xa che digo, eu o sentido da ridiculez, pois, si é por gravar contenido e porque o temos que sacar para algo concreto, non teño problema. De feito, pois, fará, non sei, uns meses, fomos ao Pazo de Feiras, e é que depende, varios clips, pois, houve un no que me tirei nas escaleiras ao revés, para gravar un clip concreto de 3 segundos,
e, pois, sin problema, quero dicir, ao final faz cousas e pasa xente e habrá xente que se che quede mirando en plan non sei que fai esta rapaza, pero bueno, eu sempre o digo, eu sei que ao final teño que sacar o traballo adiante e é o meu enfoque para poder gravalo rápido e conciso. A maiores de ser creadora de contido, tes tamén o teu traballo tradicional na área de recursos humanos dunha empresa, non? Sí, correcto. Eu traballo como técnico laboral, como vos decía, estudiei Relacións Laborales e Recursos Humanos e polo momento pois teño a gran sorte de traballar pois en horario de mañá e axúdame a compaxinar todo un pouco, aínda que moitas veces pois non che cheguen as horas a nada, porque gravar contido, aínda que moita xente pense que son 20 segundos de vídeo e que eso se fai así, pois requiere moitas horas de traballo, moitas horas para facer guiós, para concretar o sitio, para igual que alguén te teña que gravar e que te teñas que dicir, oye, este día tal, vamos a gravar, despois horas de edición, e claro, contestar correos, falar con marcas, etcétera, etcétera, e iso implica, bueno, pues, moito traballo en esa parte. Pero sí, por o momento, pues, eu vou no compaxinando e estou moi contenta por eso, pero bueno, en un futuro, pues, Dios dirá. Tú crees que vas poder vivir das redes sociais si sigues como hasta ahora? Pois, a ver, ojalá que sí. De momento sí que é verdad que é un pouco que teño medo, non? Que, claro, as redes sociais, pois un mes estás aquí e outro mes, pois igual, pois non tes nada. Depende un pouco. Entonces, por eso, pois ao final, como me é tan cómodo o meu traballo de polas mañás e podo utilizar toda a tarde para poder gravar contido, pois polo momento vamos a continuar así, pero oye... Vas sobre seguro. Sí, correcto. Bueno, non sei se lle poderías mandar algunha mensaxe aos mozos que queren dedicarse tanto á música como a redes sociais. Pois mira, o tema da música, que cando veo o tema do COVID e, bueno, pois, claro, as orquestas pararon no COVID e eu aí volveronme chamar despois, pero eu xa estaba traballando no que estudiei. E sí que é verdad que me costou un pouco a decisión, porque, claro, a min é un sector que me encanta, que me gusta moito, pero é moi duro. Entonces, eu os 2 anos que estuve na orquesta, creo que foi o primeiro ano, eu creo que chamei sobre unhas 10 veces a miña mãe, que eso non é moito, eso bastante ben. Chorando, en plan, dicindolle, mamá, eu po ano que ven non volvo. Pasaron uns meses, descansas e volvín, obviamente. Pero, sobre todo, que se o fan, que o fagan porque lles gusta moito, porque é a súa pasión, non por algo que, ao final, pois, que lles dá pereza ou fan por facer, que é un mundo moi bonito, que podes ter compañeiros geniales e aprender moito dese ámbito, pero que traballen, porque ao final todo o traballo dá os seus froitos e gracias a eso se aprende moito de todo. E tema de redes sociais, pois constancia, é dicir, nunca esperes nada de nada, porque ao final, pouco a pouco, creo que as cousas van aparecendo solas. Fluir, diría eu, que vayan fluindo e que sean constantes, porque, por exemplo, de nada sirve subir hoxe algo, si ao final digo, pois levo sin subir algo igual 3 semanas. No, o sea, que vas hoxe e ves un edificio bonito, pois sube calquera cousa, ou sube igual pois o que ti pensabas, ou cousas que a ti te representen, pero que ainda que che den vergüenza, porque eu sí que sei que ao principio pois é complicado, porque hai incluso o teu redor che vai dicir, e de repente, incluso pois, que quedes cos teus amigos e tomando algo que a xente che empeza a preguntar, e seguramente che vai a dar moita vergonza, pero tú sigue os teus instintos, se a ti che gusta, para adiante, con constancia e cas túas ideas, e seguro que de aí pois chegarás a algo pois moi interesante. E volvendo á música, que estilo de música che gusta máis? Pois mira, a mí sempre me gustou a música pois de bailar, é dicir... De orquesta. Sí, de orquesta. Non sei por qué, sí que é verdade que eu de pequena acórdome de que cantaba muchísimo cancións de Lucía Pérez e de... espérate a ver que ahora me vai salir Antes muerta que sencilla. Bueno, Isabel. Non sei cantos abanicos lle rompín a miña mãe, o sea, pero moitos. Entonces, meus pais iban a clases de baile, incluso cando eu era pequena, e eu iba con eles. E sempre me preguntaba a xente, pero tú eres bailarina profesional ou por que bailas e tal? E a verdade eu creo que como que sempre tuve moito ritmo e sempre me criei con ese tipo de música,
E un pouco eso, porque xa che digo, puiden ir pois, un mes ou así a clases de baile, pero sempre me encantou. E ao final, de que meus pais iban a festas e a verbenas e así, pois sempre tirei máis por esa música, aínda que ao final, tú en orquesta cantas pois, un pouco de todo, e eu na miña vida, pois, en general, tamén canto un pouco de todo, pero se hai que elegir, elegiría pois, un merengue, unha cumbia, unha bachata, algo dese estilo. Perfecto. Que momento da túa carreira recordas con máis orgullo? Pois, que momento da miña carreira recordo con máis orgullo? Home, a ver, cando fun a Recantos, a verdade estaba moi ben apoiada, aí a xente volcábase contigo, iban autobús. O día que cantabas, eu recórdome que os meus amigos e familiares e tal, igual viñan 2 buses, sabes, de Lugo, de Sarria, da miña zona, a Santiago, a apoiarte con camisetas, con carteles, con... E aí é onde ves que a túa xente está, sabes? Que vai a onde faga falta, que te apoia no que faga falta. E na orquesta tamén. Porque é duro e cando pensas que os tes lexos, aparecen. Porque a min pasábame, o sea, aparecían de sorpresa e para min daban un chute de enerxía porque moitas veces igual pasabas pois, fora da casa 6 días seguidos, cousas así, volvías 1 ou 2 e volvías ter 5 e que viñeran a sitios lexos, bastante lexos, pois era como Dios. E sempre estaban en muchísimos sitios e ao final eses aspectos, porque ao final son duros, aparte de moi bonitos, pois recordos bastante importantes, a verdad. Que bonito. E hai algunha colaboración ou así proxecto musical que teñas en mente? Non sei, Pois sempre- cantar con algunha persoa así en especial? Sempre me preguntan moito, oye Leti, e tú vas volver ás orquestas ou vas volver a cantar ou cantas? Sei que é verdade que cando pasou o tema de que non volvín a orquesta e tal e xa volveu a normalidade, preguntábanme moito e a min costábame moito falar dese tema, porque paseino mal, o sea, paseino mal no sentido de que a min dábame tanta pena, pero eu decidín non volver porque dixen, mira, se estou así é porque a vida me puxo así as cousas, vamos deixar que a vida fluya e se ten que ser así será, pero sempre digo, nunca digas nunca, o sea, nunca vou decir non vou volver a verbena porque igual pues, dentro de 2 días pues, me surge algo e volvo e, oye, encantadísima, porque a min encántame. Algún proxecto que teña ahora en ese sentido? No. Que me gustaría? Sí, perfecto, abrimos aquí un guión para que quen queira, oye, estamos abertos a cousas. Así que vou grabando así algunha cousiña pois, na casa, cantando, porque eu canto sempre. Eu sempre lle digo a xente cantar, non? Pero bueno, na miña ducha, na miña casa, aí sigo cantando, que é algo que me encanta. Pois moitas gracias. Sí, é que te vemos bastante no Instagram bueno, ahora que nos tuvemos que documentar vimos algún programa tamén. Ah, que guai! Xa de pequeniña, porque eras moi nova. Sí, xa che digo, eu creo que o primeiro programa que fun tiña sobre 12 anos ou así. E eu, non sei, sempre fui moi tirada para diante e oye, mira, Pois sí, porque aprendín moito de todo eso. a día de hoxe eres supernova e fai uns anos botaches a andar uns apartamentos turísticos. Sí, correcto. A miña parexa é de Portomarín, eu son de Sarria, e ao final vivíamos pois, no Camiño de Santiago, como quen dice. Sí. E sempre dixemos, jolín, temos aquí nos nosos pés oportunidades de pois, amigos que tamén teñen cousiñas aquí, e surgiu a oportunidade e non o dudamos, sinceramente. E bueno, cada vez vamos crecendo máis, estamos moi contentos, e a verdade tamén estou moi agradecida de ter ao meu lado unha persona que ten unha mente que cada día pues, che conta unha idea nova de proxecto que tú llevas dicindo ver. Pero bueno, moi guai, o sea, seguimos crecendo, de feito empezamos con 2 casiñas e un apartamento e agora xa temos 3 casiñas e un apartamento e aí estamos en máis cousiñas, pero moi ben, a verdad, un pouco apoiándonos en todo eso. O balance positivo logo. Sí, está claro que ao final ter a persoas que te rodees de persoas que sexan pues, emprendedoras con esta edad é difícil de ver. Sí. Entonces, pues, eu estou moi contenta e jolín, pues, o Camiño de Santiago, sobre todo en zonas como é pues, Portomarín, que é onde os temos situados, pois temos moita sorte. Bueno, tamén podemos ver nas redes que non te perdes ningún evento de Lugo. Correcto. Da provincia inteira. Sí, a verdad, sempre fun pues, moi dada que, jolín, que a xente coñeza Lugo, que Lugo ten 1000 cousas que moitas veces
non chegan e non as ves, porque eu son a primeira que moitas veces pasan cousas que me entero igual o día antes ou 2 antes e claro, non teño marxen a decir, vos organizome e vou. Entonces eu o que quero é que a xente sepa que en Lugo temos 1000 cousas boas, moitas festas, moitos lugares preciosos, gastronomía, que ao final non conocemos, porque xa che digo, eu levo aquí 8 anos ou incluso un poquinho máis e hai cousas a día de hoxe de Lugo que non conozo e que sigo coñecendo e que agradecidísima. Entonces o que quero facer eu é, jolín, vamos poñer todo isto que me encanta nas miñas redes para que a xente pois, poida conocer todo isto. E pareceme super importante e seguirei no facendo, porque ao final, jolín, Lugo pois, ten 1000 cousas bonitas. Creo que te poden nomear embaixadora. Por min, sin problema, ao final é o que che digo. Lugo a min pareceme un sitio que se podría pues, enseñar máis, publicitar máis e dar máis a coñecer porque a xente como que o ten un pouco aí apartadiño e como que... É como sí, de Galicia. E jolín, que no. E ten un montón de cousas e de ofertas. Sí, tanto sí, gastronómicas, culturais... Entonces eu o que quero é decir, pues vamos publicar cousas de Lugo, sabes? Porque ao final é a miña vida, o meu día a día e cousas que fago de normal. Entonces, oye, pues isto que fun onte que me encantou, pues vámoslo publicar. Porque igual que eu moitas veces vexo cousas nas redes sociais que gracias a velas sei que as hai e vou e tal, e as recomendo, porque ao final é eso, pues axudémonos un pouquiño entre todos e que estou moi agradecida porque en moitos sitios pois dicen, pues mira, tú eres a de Lugo e tal, e como que en Lugo pues tampouco hai tanto desto, sabes? Entonces, oye, eu animo a máis xente que ao final que Lugo pois quede aí e que a xente pois veña a Lugo que temos moitas cousas. E hai algún recuncho da provincia de Lugo que non coñezas? Pois seguramente que sí, o sea, seguramente, estou segurísima que sí, e que teña na miña lista para ir, pero moitos, porque ao final, pois eso, eu son de Sarria, e intento pois, ir a moitos sitios, pero tampouco me dá a vida para moito, pero, oye, seguramente que sí que haxa moitos que teño que ir. É que é grande a provincia. Seguramente sí, fostes vos a máis sitios que, pouco a pouco. que eu. Sí. Bueno, non sei se nos podes adiantar algún proxecto que teñas agora aberto ou próximamente que vayas levar a cabo. Pois, proxecto como tal, creo que non, a ver se me vai estar olvidando, pero bueno, sí que teño pues, traballiños e cousas bastante interesantes que pues, van a ir saindo, porque ao final algúns vídeos, algúns colaboracións e así, pois vante vendo pues, outras marcas que ao final diste, Dios, que hai certas marcas que che poñen como respeto e que, oye, estás encantadísima e moi contenta de poder chegar a certos sitios. Entonces, bueno, cousiñas sí que van a ir saindo porque estamos traballando en moitas máis colaboracións con marcas, etc. Entonces, bueno, iredes vendo pouco a pouco no meu perfil. E, oye, pois proxectos tamén, aberta a todo o que poida sair, porque ao final fago un pouco, pois, de todo. Non, eso vémolo clarísimo. Non sei de onde saca o tempo, pero... Xa. Eso tamén me pregunta moita xente. A clave é a organización, decías. A clave, sí, total, a clave é a organización. Eu creo que quen quere, pode. Pois mira que boa frase. Sí. Bueno, pois imos pasar a un xogo, verdadeiro ou falso. Vale. Comezas? Empezo eu, veña. Vivir das redes sociais é máis fácil do que parece. Verdadeiro ou falso? Falso. Un vídeo improvisado pode funcionar mellor que un preparado. Verdadeiro. A xente recoñécete máis polas redes sociais que pola música. Pode ser verdadeiro. Si, vou mitad e mitad, non? Mitad e mitad, sí. Hai días nos que non apetece nada traballar. Verdadeiro. Totalmente, Iso o sea, pasamos a todos. onte era lunes, pero era lunes moi lunes. E crear contido, hai días nos que dices no, tampouco. Onte, o sea, concretamente, pues, foi un día no que non estaba eu inspirada, pero, aparte deso, eu gravei o meu vídeo, editei o meu vídeo e subí o vídeo que tiña que subir. Entonces, como que xa te vas acostumbrando e vas sacando sempre o que hai que sacar. Sí que é verdade que suelo ser bastante constante e o objetivo que teño na mente suelo ir a por el e sacalo. O máis complicado non é medrar, senón manterse.
Verdadeiro. En Galicia hai moito talento, pero pouca visibilidade. Verdadeiro. De feito, pois, en maio, concretamente o 16 de maio, van ser os premios Dalle Like, nos que, pois sí, mira, xa que preguntabas antes por un proxecto, pois vou ser a madriña destes premios. De feito, estivemos pois, promocionando e pois, falando con moita xente de Galicia para que ao final pois, poidan vir a Lugo e se faga algo interesante con influencers para darnos visibilidade. E pareceme algo pois tan bonito e estou tan orgullosa de que sean en Lugo que é estupendo, porque ao final pois, hai mil cousas aquí en Galicia, pero que ao final pois nunca son en Lugo. Entonces, que algo así surxira en Lugo e que se faga en Lugo, pois genial, porque así damos visibilidade a creadores de contido e, oye, mellor que aquí en Lugo. Entonces, bueno, pois ese será o proxecto que así que temos entre mans, que será o 16 de maio, os premios Dalle Like. Estaremos atentas. Así que espero que ali nos vexamos. Sí. Bueno, comenzamos cunha ronda de preguntas rápidas. Vale. Vale. Un consello persoal que te acompañe no día a día. Pois ter sempre moita humildade, saber onde estás e traballar, o sea, traballar moito, ser moi constante, porque as cousas, pois, aínda que a min me dicen moitas veces que suerte tes, Leti, que no, é que non é que teña suerte, é que eu mo busco e eu mo traballo. Entonces, as cousas veñen porque ti traballes duro. Canto tempo pasas nas redes sociais cada día? Pois moito, a verdad, moitísimo máis do que me gustaría. Xa porque eu creo que estou tan acostumbrada a estar, non sei se a inspiración ou que moitas veces dices, tú xa non sei a creatividade de onde se me foi, e estou tan acostumbrada que moitas veces entro no móvil solamente para editar e cando me dou cuenta digo, Leticia, ibas a editar e estás aquí. Sí. E paso moitas horas, igual, non sei, 6 horas ao día no móvil ou máis, tranquilamente. Depende do día, obviamente, pero bastante. Canción favorita do momento. Canción favorita do momento. Pois diríache que pois unha bachata, por exemplo, Dardos. Aí é chula. O teu sitio favorito de Galicia? O meu sitio favorito de Galicia. Pois é que iso é moi complicado, Esa pregunta, moitos, non? Esa pregunta é complicada, pero vamos a ver, vámola a pensar. Pois mira, a min a playa encántame. Entonces, diríache, pois mesmamente a Playa das Catedrales, que é un sitio precioso. Que hai que visitar ou sí ou Sí ou sí. Serie ou película favorita? Serie ou película favorita? Pois mira, Emily en París. Unha canción que sempre che poña boa cara? Unha canción, pois por exemplo, a de A vida é un carnaval, mesmamente. Con que influencer te irías de cañas? Con que influencer? Pois mira, pois con Semparaxe. Unha tendencia de moda para esta primavera? Os pañuelos, creo que anudados. Últimamente salenme moitos vídeos de 40.000 formas de poñer o pañuelo. Algún día practicarei e a ver si subo un vídeo. Estaremos atentas entón. Sí, a min interesa máis. Agora que está tan de moda, sabes cal é a túa colorimetría? A verdade é que non. Porque é que a min gustame tanto a roupa que eu nunca mirei a colorimetría. Eu vou ás tiendas e, de feito, eu son máis de comprar en tienda que en online, porque é que eu vexo aí posta toda o conjunto e para min xa é top. Entonces vou por gustos, a verdad, nunca fun por colores. É que ahora no feed de Instagram salirache tamén. Cual é tu colorimetría? Sí, eso Haz tamén me pruebas sale de moitos non sei vídeos qué. e de feito, pois cambiando os colores Os así. pañuelos. Inverno, verán, non? Nunca probei, pero oye. No. Na nosa redacción últimamente Sí, falamos falamos moito bastante, diso. pero ningunha sabemos que somos. Primavera, verano, otoño. Quedará a asignatura pendiente Sacándolo logo. nos aí buscando en internet, pero non. Bueno, contanos que nunca falta no teu bolso. Unha cousa que sempre leves. Pois mira, últimamente, que salgo nos vídeos moito, pois o peine. De feito, é que é unha cousa normal, porque a veces sí que levo bolsos nos que o peine cepillo, chamolle peine, pero é un cepillo, o grande. Sí. Entonces eu sempre o levo, e nos meus bolsos sempre suelo coller, pero hai en algúns que non. Entonces,
Pois eu, é que xa che digo, a veces pois, son moi natural, entonces eu levo no ascensor da miña casa, pois eu vou grabando, e houve nun vídeo que saliu, e me decía a xente, pero para onde vas co peine? Tú que vas co peine? E o peine sempre ven comigo, polo que poida pasar. Tens que levar un pequeno destos que se abre aí para os bolsos pequenos. Correcto, eso sí que mo dicen bastante tamén. Apuntarémolo. Unha palabra que describa o teu estilo. O meu estilo, casual. O teu libro favorito. O meu libro favorito. Que che digo? Que che digo? La asistenta. Que está agora moi de moda. Sí. Esta xa sabemos, praia ou montaña. Praia, aínda que pois, temos unhas montañas estupendas e eu son de montaña e me encanta, pero eu é que vexo un rayo de sol e é que para min a playa é ideal. E xa que a temos pois, a unha horiña de Lugo, somos uns privilexiados porque estamos pois, casi na costa, entonces, pois playa. Un talento oculto que nadie sepa. Un talento oculto que nadie sepa. Bailo. Fas de todo, Son bastante competitiva. O tema de juegos e así. Podía ser un pouco menos. Fixeches algún deporte de pequena? Patinaba bastante en línea e dábaseme bastante ben. Sí. Nos de 4 xa non tanto. Xa se me foi complicando un pouco máis porque unha vez disfrazáramonos de patinadoras e moitas das miñas compañeras sí que o facían, pero nos de 4 non se me daban moi alá. Unha comida galega favorita. Unha comida galega favorita, pois as filloas. Que ricas. Moi ricas. Algo que che guste facer para desconectar. Algo que me guste facer, pois bailar. Por exemplo, o sea, gústame moito, pois cando sabemos que hai algunha festa, pois sempre vamos, porque nos encanta poñernos a bailar e para min eso desconecta muchísimo, pois tamén, pois ir andar á muralla, dar un paseo na muralla, que eso pareceme desconectar total, pois os teus cascos, ca túa música, e temos unha muralla preciosa, así que, por favor, disfrutemos dela. Último capricho que te deches. Último capricho que me dei. E que che digo de capricho? Unha viaxe. Pois mira, diríache unha viaxe a Roma, pero esa regalaronmo, e oye, eu encantadísima, pero é que cando foi o último? Non, é que deso é moi reciente todo. Pasa palabra, si non. Pois pasamos palabra, porque non me acordo agora de... Bueno, tes gustos normales, caprichos normales. Non tuveches así nada excesivo Home, a ver, que estuveras quero detrás decir, del. seguramente que algún bolso concreto que me gustara sí que caeu, eso pode ser, que sí. Bueno, pois un bolso. Vamos deixalo aí, un Sí. bolso. Bueno, o número da persoa máis famosa que tes no teu teléfono. Ahora sí. Eu creo que o de Galloso non o teño. Pois eu diría Tania Beiras, por decir alguén así máis famoso, creo. Sí, sí. Como xestionas as críticas? Pois agora mismo, pois xa vou controlando, xa vas pasando, porque ao final sabes que vai haber un pouco de todo, pero pois antes, fai tempo, costábame un pouco máis, como que analizaba todo e dicía, Dios, é que razón, é que, sabes? Entonces aí a miña cabeza daballe moitas voltas, pero bueno, ahora mismo pois ben e, oye, tamén estou moi agradecida que teño a moita xente que me apoia e facemos unha comunidade aí moi chula. 3 eventos da provincia que non nos podemos perder. Pois mira, por unha parte, os premios Dalle Like que van a ser o 16 de maio aquí en Lugo, no Círculo das Artes, e o Ar de Lucus, obviamente, e o San Froilán. O sea, de feito, terei que facer algún vídeo, porque últimamente, estes últimos anos, sempre fago vídeo de Son de Lugo e sempre meto cousas ou de Ar de Lucus ou de San Froilán e así.
E esos vídeos custanlle moito a xente. Arrasan. Sí, a verdad, oye, e hai que seguir facendo logo. Como che gustaría verte en 5 anos? Como me gustaría? Pois, oye, gustaríame seguir crecendo, traballando moito, porque ao final eu son unha persoa moi activa que me gusta traballar con moitas marcas e ter bastante actividade e pois, seguir crecendo e rodeada tamén da miña xente que me aporte e a verdad nunca me gustou saber o futuro, entonces vamos ir construindo para poder chegar e seguir crecendo como estamos facendo, que, oye, estou moi contenta. E para rematar xa, queres deixarnos algunha reflexión? Algunha reflexión? Pois a reflexión de hoxe sería, xa que estou aquí en Vai de Lugo, pois que Lugo é unha cidade estupenda, con xente tamén estupenda e que, oye, que na miña conta pois, poden encontrar moitísimos sitios e, bueno, entre vós e nós iremos dicindo un pouquiño pois os eventos que hai, os sitios que poden ir e todas as recomendacións que fagan falta, así que nada, terán Ponteti Varela para rato. Pois moitas gracias, Leti, por estar hoxe con nós. Podes volver cando queiras, foi un placer. Esperemos que o pasases ben e esperamos verte por aquí de novo pronto. Pois moitas gracias a vos por terme aquí, por pasar un ratiño falando con vos, que a verdade que foi increíble. Xa nos veremos pois, por as festas e por Lugo. Seguro. Gracias, Leti. A vos.